Vou ser claro, este é o último Nadal sin vacina. Non tiremos pola borda todo o traballo feito, todo o esforzo. Pídolles que neste Nadal se celebren as cousas de outra maneira, como de outra maneira levamos vivindo prácticamente todo o ano 2020. Non nos relaxemos, non vale a pena, poñamos máis que nunca un Nadal con sentidiño. A Autónoma de Galicia está pechada dende o 23 de decembro ao 6 de xaneiro. Non é posible entrar en Galicia por motivos turísticos, por motivos de calquera outra índole que non sexan pois os xa coñecidos de laborais, educativos, sanitarios e nestes días concretos pois tamén o motivo de non manter ese peche pode ser as visitas aos familiares. Pero repito, concepto importante. Resumo, recomendación fundamental, unidades familiares de convivintes exclusivas, unha única unidade de familiar de convivintes. Máximo 2 e se ese máximo se ten que romper por algún motivo, que o máximo de persoas que se reúnen, neste caso xa non convivintes, sexa 6. Unha mesa grande para permitir unha distancia entre persoas de 1,5 metros e manter a máscara sempre que sea posible, excepto, obviamente, para beber e comer, pero insistir no mantemento da máscara sempre que sea posible durante as celebracións que veñan de comunidades autónomas donde a incidencia acumulada é maior de 250, a conveniencia de facer unha proba diagnóstica recén chegado á comunidade autónoma. Proba diagnóstica que se vai extender tamén aos estudiantes que volten de calquera comunidade autónoma, independentemente da súa incidencia acumulada, e incluso os estudiantes que se movan dentro de Galicia.